Ben, pois, bo día. En nome de todas as persoas que estamos aquí na mesa e de toda a comunidade de facultade, pois damos a benvida a todos vós. Estamos encantados, hoxe para nós é unha festa na facultade, tervos aquí, e ter a oportunidade hoxe, pois nesta xornada de, a través das vosas voces, que a voz do mercado de Berbés tamén entre neste salón de actos. Vou explicar moi brevemente como vai a discurrir esta xornada que temos de mañá. Bueno, pois, en primeiro lugar, falará o decano da facultade, Elías Feixó Torres, que xa coñecedes porque xa estivo con nós nas conexións telemáticas que tivemos neste curso. Despois falará a profesora Gabriela Prego Vázquez, que tamén coñecedes, e, a continuación, o profesor do IES do Castro, voso profesor no Instituto, Pablo Montaña Prieto, pois xa irá dando entrada a cada unha das presentacións que ides expoñer hoxe aquí. Logo, despois disto, pois abriremos un debate a todas as persoas que estamos aquí neste salón, porque, bueno, desde fora, bueno, tamén quero saudar as persoas que nos están escoitando desde fora, que non me daba conta, ¿no? Que están en diferentes puntos porque está sendo retransmitido este acto en streaming, pero sí que non terán a oportunidade de, bueno, pois un pouco de facer as súas preguntas, ¿no? Porque non temos activada esa opción. Despois a profesora Montse Recalde, que nos acompaña hoxe aquí e estará moi atenta e tomando nota de todo, pois fará unhas breves reflexións finais e pecharemos o acto coa participación outra vez do profesor Pablo Montaña e entregaremos os diplomas. Así é como imos proceder. Entón, en primeiro lugar, pois ten o turno de palabra o decano da facultade. Moi bon día. Comezo por disculparme por facervos perder o tempo. Eu tiña sinceramente marcado, e ademais estábamos falando coa decana, coa vicedecana e coa secretaria da facultade, que ás 11:30 tiñamos que estar aquí e que se había que tomar un café que tiña que ser rápido porque tiñamos que estar ás 11:30 aquí. A cousa foi que non era así, que era ás 11, así que pedimos vos disculpas por esta dilazón e aproveito para cumprimentar as persoas que nos acompañan en streaming e as que aquí estades, a comezar obviamente polas persoas coordenadoras deste proxecto, a profesora Gabriela Prego e a profesora Luz Zas, e tamén aquelas persoas que o coordenan tamén desde os centros, como é o caso de Pablo Montaña. Como decano e persoa que tamén pertence ao Baixo Miño, teño moito interese en dicervos que para nós moi relevante a vosa presenza aquí. Este auditorio ten algo máis de 400 lugares e probablemente non se ocupen máis de 40 ou de 50. Iso en termos cuantitativos, porque en termos cualitativos a vosa presenza aquí é moi relevante para nós, para nós, como Facultade de Filoloxía e como Universidade de Santiago de Compostela. É relevante porque estades facendo un traballo coordenado que, con independencia, con certeza, os bons resultados que encontrastes, tamén poderán servir para reflectir sobre as situacións que aí achardes e tirar unha serie de conclusións. Iso é moi valioso dentro deste cuadro, porque iso é o sentido con que a universidade opera tamén, pois facerse preguntas e intentar respondelas. Facer preguntas non é nada fácil, respondelas mesmo ainda máis complicado. Ter algunha resposta é relevante, e é relevante porque nos permite saber cousas que antes non sabíamos. Eu que tive a oportunidade de estar convosco certamente a través de procedimentos telemáticos, e debo dizer que lembro o voso entusiasmo e a vosa dedicación, e oxalá eu pudese tamén estar ali, non estar con estas formas de comunicación. Penso que tedes, non me atrevo a dizer un privilexio, porque as cousas están ás veces fora de lugar, pero sí unha boa oportunidade para facer cousas.
e aproveitar as oportunidades eu penso que é tamén unha componente ben activa para o que facemos. Este debe ser, en miña opinión, o camiño tamén do traballo no ensino secundario e no ensino universitario, que é aprender facendo, que é ter proxectos, ter obxectivos, tentar conseguir algúns resultados e mesmo analizar por que non somos capaces ás veces de conseguilos ou como foi o noso proceso. Por tanto, por todo iso, vede que é importante e que é relevante a vosa presenza aquí. E eu, como decano, e este sí que é un privilexio, podo transmitirvos o agradecimento da facultade, da universidade, e que saibades que con moita gratitude e tamén con moita alegría que vos recebemos neste espazo para agora ver a onde chegastes e podermos aprender convosco un pouco máis e saber un pouco máis daquilo que non sabíamos. Por tanto, sede moi benvindas e moi benvindos a esta casa e agora, obviamente, deixo paso o importante, que non son as palabras do decano, que son aquelas cousas que agora nos iredes contar. Moi agradecido. Bueno, moitas gracias. A profesora Gabriela. Grazas. Moi bo día a todas e todos. Eu vou falar en nome do proxecto Equilín, darvos as grazas, tanto nós, Pablo, Luz e máis eu, que somos membros do proxecto Equilín, e os compañeiros que están conectados por streaming, porque no proxecto Equilín hai investigadores da Universidade do País Vasco, da Universidade Oberta de Cataluña, tamén da Universidade Autónoma de Madrid, e tamén temos membros que dende Argentina, que forman parte do proxecto, que están conectados porque están moi interesados en saber os resultados das investigacións que estivestes facendo todo este cuadrimestre, coordinadas por Pablo, que é tamén membro do proxecto. Hoxe aquí non estades como estudantes do IES do Castro. Hoxe aquí sodes investigadores do proxecto Equilín. E os vosos resultados son moi importantes para nós, porque nos permiten ver polos vosos ollos como é a paisaxe lingüística do mercado, da vosa cidade. A semana pasada estivemos en Tomiño e os vosos compañeiros, investigadores en Tomiño, expuxéronos tamén os resultados que estiveron facendo durante todo o cuadrimestre, coordinados pola investigadora tamén do proxecto e profesora Celtia Rey, e tivemos oportunidade de amosar aos praceiros e aos representantes do Concello de Tomiño os resultados. Entón, con todo isto, creo que estades traballando coa plataforma de xeolocalización. Todos estes resultados non quedan aquí hoxe nesta exposición, sino que van estar publicados no Atlas Virtual de Educación Lingüística. Todas as fotos que xeolocalicedes van estar ao servicio da comunidade científica e da comunidade educativa. Despois, vais a saber que fostes vos, que nos recollistes, que nos xeolocalizástedes, pero despois os estudantes, os investigadores que queran analizar, que queran publicar, que queran ver como a paisaxe lingüística, van a ter ese recurso, esa bibliografía, eses datos que se fixeron coa vosa mirada. Ademais, vos, despois desta recollida, despois desta etnografía, que aprendestes a facer etnografía, que agora sabedes o que é paisaxe lingüístico, tedes unhas conclusións. Esas conclusións, nos ides agora a explicárnoslas, e nos tamén isto vai ser moi importante, porque van a ser contidos e van a ser novas miradas que podemos incorporar aquí tamén, non só na investigación, sino tamén na formación de formadores, porque aquí veñen estudantes que van ser docentes de instituto. É moi importante tamén ter esta información, esta mirada vosa para incorporala na formación de formadores. Entón, queridos investigadoras e investigadores, estamos moi ansiosas de que nos amosedes e que nos expliquedes como é a paisaxe lingüística do voso mercado, vale? Penso que nada máis. Moitísimas grazas, estamos moi ilusionadas, coñecémonos así telemáticamente, pero estamos moi contentas de que estedes hoxe aquí con nós. Moitas grazas.
Ben, pois agora xa imos abandonar a mesa e deixamos a Pablo porque necesita unha presentación que hai aquí para propiamente que empece a xornada de hoxe. Vale, moitas gracias. Bo día, fai unha especial ilusión estar aquí, ben porque este foi o meu fogar durante moitos anos, de feito durante moitos dos mellores anos da miña vida, mas quizáis o máis importante hoxe é a compañía que teño aquí, alén do profesorado, do decano, a rapazada toda esta maravillosa que me axudou moito este ano con este proxecto que estivemos a realizar. Todo, case todo, que eu lles aprendín ao longo deste curso, aprenderonmo antes a min aquí, nesta casa. Entón, por iso, é moi especial estar hoxe aquí, como dicía. En nome do Instituto, quero agradecer ao decano, á facultade, este recibimento e as axudas prestadas. Tamén quero agradecer a Gabriela, a Prego e a Luzás a facilidade e estas actividades que fan que nos permiten tender pontes entre o ensino secundario e a universidade. Permítenos este tipo de actividades, en primeiro lugar, levar a cabo un modelo de educación que podemos dicir verdadeiramente competencial, un modelo de educación aplicado e que conecta con certeza coa vida mesma. Ben, o que hoxe imos presentar aquí é un estudo que fixemos, ou máis ben que fixeron, porque eu non fixen moito, a verdade é que todo o peso recaeu nos alumnos e nas alumnas, verbo da paisaxe lingüística do mercado do Berbés. Para que non nos saiba, este mercado está situado en Vigo, nun barrio mariñeiro, e foi levado a cabo, ou foi inaugurado máis ben, na década dos 60. O importante deste mercado é que xa anteriormente existía unha praza coñecida como Praza dos Ratos, onde se vendía exclusivamente peixe e marisco. Por que exclusivamente? Bueno, porque os nomes das rúas, por exemplo, xa nos amosan que realmente anteriormente en Galicia, agora sí, temos supermercados, temos plazas e mercados de abastos, mas anteriormente cada mercado, cada rúa, cada plaza estaba especializada nun produto. Por exemplo, como dicía, esta Praza dos Ratos era do peixe. Ten bastante sentido, xa que, como dicía, está nun barrio mariñeiro onde hoxe atopamos, por exemplo, o Porto ou a Lonxa de Vigo. Ben, dito isto do mercado, quédanos saber que é a paisaxe lingüística. Cando eu comenzaba a falar de paisaxe lingüística, algo no mes de xaneiro, máis ou menos, co meu alumnado, ninguén sabía moi ben que era isto da paisaxe lingüística. Bueno, lingua, sí, paisaxe tamén, mas non había unha definición clara deste concepto. Hoxe en día, neste momento, calquera deles e delas podería dicirnos perfectamente que estudar a paisaxe lingüística quere dicir estudar as manifestacións de lingua escrita visibles no espazo público. E por que é importante estudar esta paisaxe lingüística? Pois ben, porque esta paisaxe lingüística dá información sobre os discursos que vemos aí, mas non só polo contido. O que nos interesa tamén son que linguas están presentes, por que se usa cada lingua. E todo iso fainos saber máis da propia realidade da cidade, do mercado e dos falantes, dos seus usos lingüísticos, mas tamén das súas ideas lingüísticas e ata dos seus presuizos. Entón, por todo isto, elaboramos este proxecto que dividimos en bastantes fases. A primeira fase foi, evidentemente, explicar os conceptos básicos, mas tamén facer algún tipo de hipóteses. Non, por exemplo, estes alumnos e alumnas que son bastante intelixentes comezaron a pensar que linguas podían aparecer aí e con bastante botino dixeron que o español, que o castelán. Por qué? Bueno, porque sabían que Vigo é unha cidade onde se fala moito castelán. Alguén tamén albiscou certa relación entre o mar, os produtos gastronómicos e o idioma propio, o galego. Entón, ainda non sabíamos moi ben por qué, pero sí que había certa idea de que aí podería aparecer o galego. Non sabíamos o que era unha función simbólica, unha función informativa da lingua, pero sabíamos que había certa relación, que seguramente se fora unha tenda de informática aí non aparecería, mas sí no mercado.
Esa, polo menos, foi a hipótese que logo veremos se se cumpre ou non. Tamén pensamos que podían aparecer outras linguas como o inglés, o francés, incluso o xaponés, dicía algún, e, ademais, pensamos no turismo. Por qué? Bueno, porque aparte de ser un barrio situado perto do mar, é un dos barrios con máis turismo de Vigo, é aí onde chegan os cruceiros, por exemplo. Ben, entón, con todas esas hipóteses, nós o que fixemos foi ir ao mercado. Temos aquí unha foto, isto concretamente na Lonxa, porque primeiro fomos a Lonxa e despois ao mercado. E aí comezamos a fotografar todo aquilo que nos interesaba. Unha vez que tivemos todas as fotos, tocou quizáis a parte máis fea, porque é a parte de clasificar, describir e analizar. Para clasificar, empregamos Google Drive, que nos permitiu ter todas as fotos de todos os alumnos e alumnas xuntas e a partir de aí poder traballar. Describimos e analizamos. E con todo isto, que é un corpus, eles ainda non sabían o que era o corpus, mas outro día xa falamos do que é un corpus, entón agora xa sabemos o que é un corpus, tivemos que elaborar as nosas presentacións e pensar que pasaba aí porque hai esos resultados, é dicir, chegar a unhas conclusións. Queda o último paso, que xa empezamos a facer, que é o da difusión. Eses resultados que eran nosos, agora pasan a ser, polo momento, do colectivo académico. E para iso estamos aquí, para presentar estes resultados e que vos os coñezades. Pois ben, pido un forte aplauso para estes alumnos e alumnas. E sen máis, imos comezar coa primeira presentación. Cada grupo focalizouse nun comercio, porque no mercado este do Berbés había sete negocios, e máis ou menos cada grupo tivo un ou dous negocios. Así que, sen máis, o primeiro grupo se pode vir aquí. Imos comenzar. Nós somos Sabela, David e máis eu, Pablo. Imos tratar os signos lingüísticos deste establecemento. Primeiro, comenzar coa información xeral. O nome do establecemento é Peixería Mare Carme. É un tipo de negocio enfocado á venda de peixe e produto relacionado co mar. O número de signos lingüísticos que aparecen nesta paisaxe son 6. 4 etiquetas informativas, 3 que indican os prezos dos produtos e unha o contido dunha caixa, o rótulo do establecemento e, por último, unha decoración do Nadal. Voulle dar paso a David, que falará vos agora dos. Bos días a todos. Eu vou analizar os diferentes signos lingüísticos que Pablo os presentou agora mesmo. Para comezar, imos clasificalos atendendo a diversos aspectos ou características. O primeiro deles é vendo se son estes signos lingüísticos monolingües ou multilingües. Pois, observando os 6 signos lingüísticos, atopámonos con 5 deles que son exclusivamente monolingües, exactamente en español, e un que é multilingüe, que combina dúas linguas, como son o español e o galego. Aquí podedes observar un exemplo dos dous tipos. O da esquerda é un signo lingüístico monolingüe, porque só emprega unha soa lingua, neste caso é o español, e o da dereita é multilingüe, que emprega as dúas, que o nome do establecemento, que está en español, que é Mari Carmen, e o resto de información que está agregada polo mercado, que está en galego. Queremos apuntar tamén que, como é habitual que os pais poñan de nome aos seus fillos un nome en español, neste caso o establecemento convértese con nome en español. Sen embargo, se o nome estivese en galego, neste caso o signo lingüístico xa non sería multilingüe, estaría escrito exclusivamente en galego e sería monolingüe. Atendendo a distribución lingüística, observando todos os signos lingüísticos, identificamos en cantos deles aparecían tanto español como galego. O español aparecía en todos eles, nos 6,
Sen embargo, o galego só aparecía en un deles. Observando xa esta distribución lingüística, pero diferenciando según a tipoloxía, atopamos que o español e o galego son ambas utilizados en nome e publicidade, o español únicamente nun e o galego tamén, pero, sen embargo, en información, en decoración, o galego xa desaparece e xa non o atopamos. Respecto a información, hai 4 signos lingüísticos que están escritos en español e únicamente un que de decoración que tamén está escrito en español. E aquí tedes algún exemplo, o da esquerda é o de nome e publicidade, que é o rótulo onde se indica o nome do establecemento, que está escrito tanto en galego como en español. Os do medio son os de información, que estaban escritos exclusivamente en español, como, por exemplo, os prezos dos peixes ou unha etiqueta dunha caixa. E, por último, o de decoración, que era tan só unhas letras que era unha decoración de Nadal. E agora xa paso coa miña compañera Isabela, que vai a realizar unha pequena conclusión dos datos que analizamos. Moitas gracias, David. Xa rematando ca conclusión, está claro que o idioma máis empregado é o galego, o castelán, porque o que máis aparece na paisaxe lingüística deste negocio. Ademais, destaca como lingua vehicular, xa que é o único que está empregado nos cartéis que dan a información. Polo que pensamos que é a lingua máis utilizada tanto polos seus donos como pola súa clientela. A presenza do castelán tamén se ve aumentada polos signos nos que a autoría recae en empresas ou negocios exteriores a este, e deducimos que a presenza do castelán é debido a un mercado estatal capitalista que vende para todos os lugares de España e non só Galicia. Por outra banda, a presenza do galego é mínima, pero creemos que a política do mercado sempre é empregalo máis e darlle máis uso a diario. Así que, hasta aquí pola nosa parte, espero que vos gustara. Hola, nós somos Diego e Domero e imos falar sobre a pescadería Flipper. A pescadería Flipper é un negocio de produtos do mar, como é o peixe. Neste conseguimos analizar 7 tipos diferentes de signos lingüísticos. Aquí temos algúns deles, como pode ser etiquetas de pescado ou decoracións. Dentro deles atopamos 3 monolingües e 4 multilingües. Ali abaixo temos un gráfico circular no que aparecen analizados todas as linguas. Aquí algúns exemplos, como pode ser o da esquerda monolingüe, que é en francés, ou o multilingüe na dereita no nome, que é inglés. En canto a distribución lingüística, temos un gráfico no que pode verse que o español é o mayoritario e logo temos inglés, galego ou francés e latín. Neste gráfico pode verse a distribución lingüística en función da tipoloxía de signos. Nomes e publicidade é máis inglés, español e incluso galego. En canto a información, temos español e latín nas etiquetas dos pescados polo nome científico. Na decoración temos sobre todo español. Aquí temos 3 exemplos dos que acabo de falar. Agora darei paso a Diego coa conclusión. Hola, eu vou falar unha breve conclusión. Vou falar de dúas cousas. Unha é o uso de inglés, que se usa principalmente no nome do local, Flipper, que serve para modernizar eso. Logo vou falar do uso do latín, que era solo para recalcar o uso, que serve para o nome científico do peixe nas etiquetas. Moitas grazas por escoitar. Boas. Nós somos Iker
Miguel Cruz Vázquez e Mateo, e van falar, nos analizamos os signos lingüísticos da carnicería Giraldez. É un establecemento centrado na venta de produtos cárnicos, onde analizamos 7 signos lingüísticos, o nome do establecemento, o distribuidor de algúns produtos e 5 carteles cos precios dos produtos, 2 de tenreiras e 3 de pol. Clasificamos estes signos en monolingües e multilingües, mas todos eran monolingües e todos en castelán. Os signos estaban distribuídos en castelán só en castelán. Os 7 estaban en castelán. E a distribución lingüística en función dos signos de unos que de nomes e publicidades houve un só signo, de información houve 6 signos e ningún de decoración, todos en castelán, como dixemos antes. Pois agora pasamos á conclusión. Como ben explicou o meu compañeiro, o español é a única lingua empregada neste establecemento e, polo tanto, a lingua vehicular e podemos asumir que é a lingua habitual dos donos do establecemento e da maior parte dos seus clientes. A máis, que o apelido sexa Giraldez e non Xiraldez, deixanos ver que a familia probablemente non sexa galega ou só leva unhas poucas xeracións aquí. E iso explicaría a falta de galego. O español tamén aparece en signos que non son fabricados polos donos, como pode ser as etiquetas dos produtos. Isto indica que os produtos tamén se venden noutros mercados de España, a pesar de que a empresa avícola, la Guardist SL, estea baseada na Guarda. Por último, é curioso que non atopásemos ningún cartel en galego, pois, aínda que non é a lingua habitual de todos os donos dos establecementos, o mercado sí que adoita favorecer esta lingua. Iso é todo. Moitas grazas. A próxima. Bos días, eu son Javier Correa, este é o meu compañeiro Bruno Fernández. Vamos a hablar e analizar os símbolos, a paisaxe lingüística de Amparo Peixería. Estos son os símbolos que analizaremos. Compónse de 2 etiquetas que están en castelán, a maioría están en castelán, pero os nombres dos países están en galego. E tamén os nombres científicos dos países están en latín. Este é o nome da peixería, está en galego. A continuación, eu vou falar, máis ben clasificar todos os símbolos lingüísticos nas tablas que fixen. O primeiro que farei foi dividilos en monolingües e multilingües. O único monolingüe foi o nome do establecemento, que está en galego, Amparo Peixería. Logo, hai 2 multilingües, que son as túas etiquetas, que están en 3 idiomas distintos, castelán, galego e latín. O galego aparece nas 3 delas, que é o nome e as túas etiquetas, como xa dixen antes. O castelán só aparece nas túas etiquetas igual co latín. O galego só é o único utilizado para dar publicidade e decir o nome do establecemento. Logo, tamén utilízase igual que o latín e co castelán nas túas etiquetas para ofrecer información. Como podemos ver, o latín é o 28,6% con os seus 2 símbolos, igual co castelán. Pero o galego, que ten 3 símbolos distintos, ten un 42,9%. A continuación vou dar o paso de volta ao meu compañeiro Javier para a conclusión. Grazas. Para finalizar, non parece que o galego aparezca por estética, senón por incitación do propio mercado. Os nombres dos países están en galegos debido a que aquí en Galicia, nesta zona, o castelán ten influencias do galego, sobre todo nos nomes dos países.
o castelán é a lingua vehicular. Moitas grazas. Moitas grazas. Bos días, somos Sandra, Carla, Carmen e Luz e imos falar sobre a paisaxe lingüística de Frutería Mati. Na Frutería Mati véndese froitas e outros produtos primarios como pan. Durante a nosa investigación atopamos na Froitería Mate 34 signos lingüísticos. Atendendo a información que porta cada un destes signos lingüísticos, podemos clasificalos en 30 cartéis informativos en lousa negra co nome e prezo de cada produto, un rótulo co nome do establecemento, un cartel informativo con medidas de higiene relacionadas coa COVID-19, un anuncio da lotería e, por último, un rótulo que identifica o despacho do pan. Comenzando xa con algunhas gráficas que fixemos, clasificando en multilingües e monolingües, na gráfica podemos ver e atopamos 23 monolingües e 11 multilingües. Aquí podemos ver todo tipo de idiomas que vemos nos cartéis. Vimos no primeiro español con inglés, en Pink Lady vemos o inglés, en Pera Ercolini atopamos tamén o italiano, Judías o español e Manzana Fuji atopamos o xaponés. E vindo todo isto facemos unha gráfica na que vemos dentro dos monolingües só 21 en español e 2 en total inglés. E dentro dos multilingües hai varias combinacións. O español co inglés temos 8, o español co italiano 1, o español co galego 1 e o español co xaponés 1. E por último, xa vendo só cada idioma e non a mestura destes, atopamos 32 en español, 1 en galego, 10 en inglés, 1 en italiano e 1 en xaponés. Aquí podemos ver o tipo de información que nos dan todos os cartéis. Podemos ver, como xa dixo Aldara, as medidas de higiene, o nome da frutería, os cartéis nos que aparece o nome e o prezo, e o único que nos apareceu en galego no que non é feito polo negocio porque é o mercado do Berbés, non se ve moi ben na foto, pero é o único que aparece en galego. Entón, como xa dixen, dentro do español, en nome e publicidade, temos en información temos 30, que son todos os produtos que había na frutería. Había tanto froitas como verduras, como o pan, etc. E no inglés, de nome e publicidade, grazas a que a Frutería Mati a poñer esa Y dá un pouco máis de modernidade, e de información 9. Dentro do galego, como dixen antes, o de Mercado do Berbés, que dá información, o do italiano, o da Pera Ercolini, e en xaponés, a Manzana Fuji. Neste negocio, Frutería Mati, a lingua vehicular é o español, xa que é a máis empregada nos signos lingüísticos. Tendo en conta que a maioría das pizarras do establecemento con nome dos produtos conteñen español, poderíamos supoñer que tanto o emisor como o receptor, é dicir, o dono do establecemento e os clientes, son hispanofalantes. O inglés tamén se ve reflexado ao estar presente no propio título do establecemento, Fruterías Mati, con Y. Como podedes observar, a mestura do español co inglés, unha lingua globalizada e moderna, apela a un público mozo. Da mesma maneira, emprega as pizarras para presentar o título dos produtos con cores, aportando dinamismo e mesmo un efecto atractivo. Por outro lado, tamén preséntanse outros idiomas, como o galego, o italiano e incluso o xaponés. Isto é debido á procedencia dos produtos do establecemento, como por exemplo Mazá Golden, de procedencia inglesa. Grazas a isto podemos afirmar que neste posto non só se limita a unha venta de cercanía, senón que tamén asociase a un comercio globalizado. Hasta aquí a nosa presentación. Muchas gracias.
Moi boas. Nos imos comentar a paisaxe lingüística deste establecemento de Mariscos Victoria. Como acabo de dicir, o nome do establecemento é Mariscos Victoria. Trátase dunha peixería e mariscaría dedicada a produtos do mar en xeral. O número de signos lingüísticos analizados foron 11. E agora vou dar paso ao meu compañero Teo que vai analizalos. Moitas grazas e boas tardes a todos e todas. Imos comezar a analizar as imaxes que fixemos no mercado, comezando por esta na que podemos ver os cartéis co nome do comercio e o seu eslogan, todo de xeito comercial e puramente estético, que preséntasenos en castelán. Continuamos agora cos produtos, nos que podemos ver etiquetas, tanto nos pescados como alrededor deles, nas que nos informan dos prezos e características específicas dos pescados, ademais de presentarnos o nombre científico en latín. Ahora sí, comenzamos a analizar todos estes datos dos signos lingüísticos. Como dixo o meu compañero Mario, temos 11 signos en total, nos que atopamos 9 monolingües e 2 multilingües. Os monolingües en castelán e os multilingües en castelán e latín, que serían os informativos sobre o nombre científico dos peixes. Continuamos contemplando a distribución lingüística na que atopamos o castelán en todos os signos e o latín tan só en 2, que serían as etiquetas. Sin embargo, se observamos a distribución lingüística respecto das súas funcións, vemos 2 símbolos en castelán de xeito comercial, 9 de xeito informativo e 2 en latín de xeito tamén informativo. Ahora sí, xa para rematar, imos concluir que finalmente, con estes datos, podemos saber que o castelán é a lingua principal deste posto do mercado con moita diferencia. Aparece no nome do establecemento, nas etiquetas informativas, no eslogan, etc. Sin embargo, non hai produtos en outras linguas, como podría ser o galego ou inglés, que poderían haberse empleado de xeito vehicular ou meramente estético. Sin embargo, presentánsenos en latín, cosa que nos sorprendeu un pouco, as etiquetas sobre o nombre científico dos peixes. Moitísimas grazas por a vosa atención. Agora Teo presentará outra máis... Outra presentación máis? Damos paso. Como está esta? Pois moitas grazas. Aquí estou outra vez para rematar con estas pequenos mercados que non tiñan moitísima información. Comezamos coa pescadería Fashion Show, na que atopamos castelán, pescadería, que podría, en pescadería, e inglés, que no nome da pescadería, Fashion Show, que dalle un matiz modernista a peixería de xeito que poda atraer a máis clientes de estranxeiros, por exemplo. Continuamos con Pescados Maite, que preséntasenos todo en castelán. Poderíamos ter duda en pescados, porque podría usarse tamén en galego, pero se nos fixamos debaixo de Maite, vemos que pon móvil con V, que estaría escrito en castelán. Ahora sí, un pouco na información xeral do Berbés, que como sería un establecemento que estaría escrito maiormente pola Xunta de Galicia, pois presentarían os cartéis oficiais en galego. Teníamos, por exemplo, as diferentes campañas publicitarias ou informativas de cosas da Xunta ou do mercado que presentaríasenos en galego debido a que estas son oficiais de Galicia. Pero sin embargo, se nos fixamos en cartéis informativos sobre seguridade, loterías, como por exemplo a que aparece aí, estarían, sin embargo, en castelán, para informar, por exemplo, a toda a xente que podese traballar neste lugar. E hasta aquí as presentacións. Moitísimas grazas. Ben, entón agora podemos abrir así unha rolda de intervencións das persoas que están no público ou dos vosos colegas tamén en xeral. Bueno, vou pasando un pouco o micro. A ver. Sí. Eu quería vos preguntar... Isto está encendido? Sí. Bueno, eu quería vos preguntar se falastedes individualmente ou con algún dos vendedores e vendedoras deses distintos
dos distintos espazos dese mercado para saber por que razón utilizan un tipo de cartelería, unha lingua ou outra, ou porque se en algún caso lles preguntastedes a eles ou tiñan reflexionado sobre eso ou simplemente anotastedes o que facían e non chegastedes a interaccionar con eles. A maioría nos dixeron que non eran os donos do mercado, entón non sabían moito. Dicían que o nome do mercado viña de as familias do dono, a súa muller, a maioría como a de Carla. Pois non nos dixeron moito máis, non sei. Entre as mini actividades que tiñamos de facer era unha entrevista á xente que estaba ali atendéndonos. Si, moitos decíannos que non sabían porque eran dos donos ou que si lle viña un cliente falando en galego que respondían en galego, si lle viñan en castelán respondían en castelán. Así que adáptanse un pouco ao idioma que fale o cliente. Tamén que lembro preguntarlle a unha dependenta cal era o idioma máis utilizado polos seus clientes. Lembro que a súa resposta foi que o castelán maioritariamente. E tamén interpretades que o inglés é como un símbolo de modernidade, non? En algúns casos xurdiu. Sí, tamén para, como os mercados soe ser algo de Galicia, que o ten como se fose o contrario do moderno, pois se poñen, por exemplo, na miña presentación, Frutería Mati, lle ponen unha E grega, esa pensan que é o modernizado, e pois lle dá un toque moderno. Sí, o sea, por exemplo, na miña última presentación podíamos ver a pescadería Fashion Show. Ninguén esperaría encontrar Fashion Show nunha pescadería en Galicia, pero resulta que sí, porque ao estar preto do Porto, onde ven moitos turistas a Vigo, pois é máis sinxelo que os turistas sintanse atraídos a estes comercios se leen títulos en inglés. Pola globalización. Pola globalización. Moitas grazas. Bon, eu quería comezar por darvos os parabéns polo traballo, non só pola recollida de dados, sino fundamentalmente pola análise que facedes e as conclusións que penso que son moi valiosas. Quería coñecer a vosa opinión sobre dúas cousas. É a seguinte. Obsérvase que, como xa indicastes, institucionalmente promóvese o galego, non? Por tanto, o nome de peixería non corresponde ás persoas propietarias, corresponde á formalización do mercado, non? O que penso que pode chamar a nosa atención é que prácticamente todos os nomes, hai algunhas excepcións, Fashion Fish, non show, que se comentaba, o Flipper, mas todos son nomes de persoas, ou apelidos, non? Xiraldes, Vitoria, Amparo, Mati. Probablemente ese uso, pregunto, parece vos, que pensades que lle outorga o comercio? Por exemplo, pode ser un sentido de proximidade, pode ser un sentido de autenticidade para o produto que se vende. Claro, as linguas funcionan tamén como formas comerciais, non? Por tanto, o uso do nome propio pode ter esa funcionalidade, é unha pregunta que vos fago, que pensades vos, e, no entanto, a lingua do comercio, por escrito, sobre todo, é o español. Probablemente tamén porque sexa a única lingua en que se senten seguras as persoas. Tamén é unha pregunta que vos quería comentar e simplesmente isto e darvos os parabéns polo traballo. Pois penso que quizá tamén ao ver un idioma estranxeiro dalle un sentimento un pouco máis de exotismo e de produtos quizá mellores ou distintos aos que hai aquí. Iso é o que quería aportar. E aparte, a distinción de outras linguas que non sea o castelán ou o galego pode dar un sentimento de acollida a outros
outras persoas que quixeran, por exemplo, visitar o mercado do Berbés ou incluso comprar algo, algún souvenir ou un recordo, produto, etc., pode dar un sentimento ao emprego de outras linguas como xaponés, italiano incluso, ou inglés, un sentimento de acollida, de respecto por outras culturas, outras nacións, etc. E non só empregar as linguas que só se utilizan neste estado. Eu quería comentar polo que dixeches dos nomes que son os apelidos ou incluso os nomes dos donos, que para min eu creo que é algo moi típico aquí de Galicia e nas tendas locais sobre todo, non xa nas empresas máis multinacionais que non poñen os nomes do dono, pero creo que nas tendas pequenas e tendas de Galicia sí que é moi típico. Moi ben, moitas gracias. Hola, quería preguntarvos si nesa interacción que tivechedes cos empregados dos establecementos, eses empregados ou empregadas preguntaron por que facíades este estudio e para que o facíades, e mostraron interés na actividade que estabades levando a cabo. Eu non recordo moito, pero eu non fixen a presentación das fotos que fixen, pero lembro que como empezamos a falar en galego, ela falou en galego, pero non sei se exactamente preguntou, igual sí que preguntou por que facíamos isto, por que lle entrevistábamos, igual sí que se sentiu un pouco, non sei, como agraciada porque alguén se interesara en un mercado que pode que non moita xente vaya, porque é bastante pequeno e seguramente non moita xente pase por ali e diga vou ao mercado do Berbés. Entonces é algo que eu creo que se eu son a propietaria dun mercado deses me sentiría agraciada porque me preguntaran. E tamén que se sorprenderon a ver xente xove, porque non soe ir persoas maiores. Había moi pouca xente xove cando fomos, a maioría eran da idade dos propietarios, dos que traballaban, eran maiores. E pois creo que se sorprenderon un pouco. Eu recordo facer unha entrevista na peixería e, máis que preguntarnos eles, xa lles explicábamos nós que viñamos a facer o estudo para que superan que lles íbamos a facer preguntas que non se sentiran un pouco así atracados. Supoño que tamén se lles dicimos que imos facer unha entrevista están un pouco predispostos a recibir preguntas e non facelas, así que ao mellor tamén por iso non recibimos moitas preguntas. Hola, primeiro, grazas por as presentacións. Tivestes nalgún momento dificultades con clasificar as linguas, por exemplo, palabras coa mesma forma en castelán ou galego, ou como que faríades neste caso? Por exemplo, peixería, pescadería, sí que son diferentes, pero se houve un signo como horario, por exemplo, que farías neste caso? Pois penso que en algúns casos sí que era máis complicado, especialmente co nome dos peixes, porque, por exemplo, ás veces salía, por exemplo, o nome do peixe robaliza, que é un nome máis próximo ao galego, que, sen embargo, está tamén aceptado no castelán. Nese caso é un pouco ambiguo, pero adoitamos máis ben clasificalo como galego para que se vese, porque claro, porque é unha forma máis de aquí. Sí, o sea, cando había termos ambiguos, pois fixabaste no resto do mercado e podías deducir se estaban falando en castelán ou en galego nas súas etiquetas. Por exemplo, no exemplo da robaliza, tivemos a duda porque estaba aceptado tanto en castelán como en galego, pero concluímos que seguramente sexa castelán debido a que o resto do comercio era en castelán. Quizá tamén cos nomes, que ás veces é un pouco ambiguo sabelo, entón iso xa era máis centrarse nos outros aspectos escritos dos cartéis ou dos rótulos. Hola. Moitas grazas pola presentación. A min gustaríame preguntarvos, en algún momento, en algunhas presentacións, dixestes que o inglés, entendo que para os praceiros, non? Que tiña, ademais de falar de modernidade, dixestes que resultaba un uso máis estético.
Por que pensades que os praceiros e praceiras consideran que o inglés, ademais da modernidade, non? Como decides, é máis estético? E, en segundo lugar, gustaríame saber a vos, non? Como non só como investigadores que investigan por que os praceiros utilizan o inglés como algo máis estético moderno, si vos pensades que o inglés é máis estético e máis moderno co español e co galego, e que faríades vos se tiveses a oportunidade de facerlle un informe ao Concello, que é o que controla, non? Un pouco o mercado, sobre, se vos dixeran como é a paisaxe lingüística e se pensades que habería que cambiar algo ou non. Despois desta investigación, cales serían as vosas propostas a hora de xestionar as linguas? Tendo en conta o que dixestes, cuestións locais, cuestións de turismo, non sei, son 3, pero imos pola estética. Sobre o que dixeches de que estético, a maioría das palabras en inglés eran por as marcas das mazás, das peras, na miña presentación. Eu penso que para a xente maior, pois, o ven como algo novo, xa que agora o mundo está máis globalizado e hai produtos ingleses, o ven como algo exótico, e xa que teñen produtos en inglés que quizá poñer os nomes do mercado en inglés queda aún máis exótico, ese é o meu punto de vista. Eu penso que a xente maior que ve os nomes en inglés igual pensa que, igual non é de tan boa calidade como se fora daqui da terra, non? E, creo que tampouco para o meu parecer, non é tan importante que poñan os nomes en inglés e que os poñan en castelán ou en galego, porque ao final a xente diaria que lle vai ao mercado e que lle dá vida a eso é galega. Tamén, seguramente, continuando o que dixo Isabela, seguramente moita da xente de Galicia que lle din que prefires, comprar un produto que este a etiqueta en galego ou outro que este en outro idioma. Seguramente prefiras o do galego porque date a impresión de que é un produto daqui, porque se está en español pode que sexa daqui, pero tamén pode ser de outras partes de España. Entón, se está en galego, date a impresión de que só va a ser de Galicia, non vai ser de outro sitio de España. E ao ser de aquí, como dicía Carla, pois quizá tamén dá un sentimento de que é máis fresco o produto, porque ao vir de máis preto, pois técnicamente é máis fresco. Sí, eu penso que tamén se está modernizando o mercado quilómetro cero, que pois os produtos son da terra. Eu penso que dentro de pouco pois tamén va a ser moderno que os produtos estén en galego, en vez en galego, en inglés, perdón. Para mí, máis que o inglés é algo exótico, para min podría ser que, por exemplo, as persoas maiores, que son as que máis frecuentan o mercado, podería xerarlles un sentimento de desconfianza ao ter moitas etiquetas ou moita información en inglés, porque ou non a entenden ou pensan que, como é dun país estranxeiro ou é dunha zona que ellos non coñecen, poden chegar a desconfiar dese produto, pensar que non é tan boa calidade como aquí, que o dixeron os meus compañeiros, ou que incluso, como dixo ben Mario, que xa máis fresco e de mellor calidade que aquí. E o que decía, se tiverades que facer un informe para o Concello e facer propostas para as linguas de mercado, que faríades? Que lles diríades? Pois seguramente poñer as etiquetas, as cartéis, os eslogans. Bueno, os eslogans e os nomes dos comercios é máis complicado porque é algo máis personal da persoa que ten ese comercio, pero as etiquetas, os cartéis informativos, as decoracións poderían estar en galego, en castelán, á vez, sen ningún problema, para que todas as persoas que frecuenten o mercado posan sentirse identificadas co idioma no que están os seus comercios habituais. E tamén que non só sea oficial en galego, porque parece que a publicidade ten que ser en galego para quedar ben, e ao final no mercado ves que está casi todo en castelán, que se equilibre un pouco a balanza porque vemos que non hai casi galego. Nos aspectos informativos tamén
nunha carnicería, por exemplo, todos os símbolos lingüísticos os atopábamos en castelán, mesmo tamén na marisquería que comentou o meu grupo, pois tamén a maioría estaba en castelán. Entón, quizá acabar con ese desbalance na información, no que, aínda que a maioría está en castelán, pois variar ou telos nos dous idiomas. Eu, sinceramente, deixaría o mercado cun pequeno libre albedrío, é dicir, non intervir moito no orde que ten actualmente o mercado, pero sí poder facer algunha decisión ou algo así para que a balanza que eles dicían do galego e do castelán este máis equilibrada e así o galego teña máis importancia e peso nos produtos, na información, na decoración, incluso nas normas do lugar, pero eso, que dicía ao principio, que non se intervenga moito, porque, ao fin e ao cabo, o mercado é algo importante e que ten moita vitalidade de Galicia e ten moito do seu espírito no seu interior, e non se debería tampouco que a Xunta, o Goberno, quen sea que poda facer cambios nel, meita moito a man, cambie o espírito do mercado, o espírito persoal que ten o Berbés. Pero en relación con isto que decía Gabriela, é dicir, para que ese mercado teña vitalidade de xente nova como a vos, non? O sea, como a vos, non sei, un pouco máis sanos, que recomendación, así como comité novo, lle daríades ao mercado para que a xente nova acuda ao mercado? Porque aquí analizaste non solamente as linguas, sino outro tipo de elementos semióticos. Que credes que falta nese mercado tamén, un pouco para atraer a xente nova, para que a xente nova vaya polo mercado, non? E venda tamén en galego, porque agora aquí creo que estamos vendo que o galego tamén vende, non? Tamén podemos vender en galego, entón, un pouco para, bueno, se a vosa visión tamén cambiou, mellor antes non forades ao mercado e agora sí, agora estades dispostos e dispostas a ir ao mercado, se vistes o mercado de outra maneira xa como un sitio que ir, ou solamente de xente maior, non sei. Eu creo que é importante que a xente nova vexa que hai pequenos comercios, mercados que son vos e non só globalizar e ir ao Mercadona ou o que sexa, porque tamén hai calidade na nosa terra. Sí, como dis, eso. Ver que a xente nova publicite o comercio tamén, porque se hai publicidade a xente nova nas redes sociais ou así, vería o comercio e que hai máis alá do Mercadona. Sí, porque penso que hoxe en día vivimos un pouco nunha cultura onde o máis cómodo é o mellor, e máis na xente nova. Entón, quizáis unha persoa máis nova prefira ir a un supermercado onde ten todo preto de casa e xa o ten todo nun mesmo sitio, que ir a un mercado. Entón, penso que quizá tamén, de algún modo, facer cómodo para esa xente nova estes mercados, por exemplo. Sí, eu quería facer dúas preguntas relacionadas. Como valorades vos, como interpretades o feito de que a maioría dos compradores e das compradoras do mercado sexa xente maior, e logo se use o inglés como lingua de modernidade? E a segunda é, como valorades tamén o feito de que o galego sexa a lingua asociada con o produto de calidade do país, pola contra, sexa o castelán a lingua predominante nos postos, no mercado? Relacionado coa primeira pregunta, é como dixo o meu compañeiro Mario, que a xente sobe prefire o Mercadona, o Lidl, xa que lles queda máis cómodo, e a xente maior está acostumada a ir a mercados, porque é o que tiñan antes. Eu creo que é iso. Sí, o sea, os maiores xa levan toda a súa vida, seguramente, ou maior parte da súa vida frecuentando os mercados, non van cambiar iso. Seguramente eles xa saben que ese é o produto que queren, o produto bo que les buscan, mentres que nós xa nacimos nunha época na que vamos ao noso supermercado de confianza e temos todos, sexa un pouco da calidade que sexa, e conformámonos. Cando non debería ser así, poderíamos frecuentar máis os mercados e encontrar outros produtos máis específicos e seguramente mellores que os que normalmente consumimos.
o que dixeches de usar o galego como lingua de calidade, o sea, que se está en galego é mellor, seguramente se nós vamos ahora a un supermercado e leemos un queixo fresco, o preferimos a un queso fresco, porque sentimos que é máis noso e seguramente mellor. Eu creo que tamén influe o trato no comercio, que pode ser máis persoal ao ir a diario que nunha empresa ou nunha tenda máis grande que non te coñecen de nada, e igual nas frutería Mati igual sí que te coñecen e dinche hola Sabela, ou xa é máis persoal. Comentando sobre a que acaba de dicir, que iso, ese trato personal adquírese co tempo, a maioría das veces, claro, moitas veces agora tamén, como comentaba, había unha sociedade, unha cultura de ir rápido, de estar ocupado constantemente. Entón, ir a un supermercado onde compras e xa está e non tes que tratar con ninguén e o faz todo o máis rápido posible, pois quizá tamén iso sexa un factor. Eu como veo, parecido ao meu compañero Teo, é dicir que as persoas maiores están moi acostumadas aos mercados bellos, clásicos, mentres que a xente nova está acostumada aos Lidls, Mercadonas, Gadis, etc., todo o que lle queda máis cerca de casa é máis cómodo. E para min é complicado cambiar isto porque cada unha das faccións está moi acostumada ao que acabo de dicir. Pareceme que sería de moito traballo facer que haxa máis protagonismo nas persoas maiores nos mercados novos e da xente nova dos mercados clásicos antigos, xa que está moi afianzado o uso de cada un respecto a quen os está utilizando. Sí, segura. Maior tradicional, non? O sea, que non está asociada á modernidade, ao mellor non lle interesa para nada a modernidade. Si encaixa a publicidade da cartelería, a lingua da cartelería, co tipo de público que teñen. Si está dirixido a ese público, que pensade? Pois, sabendo que seguramente a xente maior xa que frecuenta os mercados non ten moito sentido que todo este noutros idiomas que eles quizás non comprenden, como o inglés, xaponés, como había, o italiano, pero enténdese que usar estes idiomas é un intento de abrirlo a todos os rangos de idade, aunque sigan sendo os maiores os que frecuenten os mercados e quizás sentanse un pouco agobiados con tonta cosa de fora. Quizás iso tamén causa un pouco de conflito co que dicíamos de modernizalo entre comillas para a xente nova. Entón, penso que é increíblemente difícil facer un mercado a gusto de todos. Sí, e a xente nova va a acabar sendo xente maior, pero quizás están adelantando un pouco. Vale, en primeiro lugar quería darvos os parabéns pola investigación, polo traballo e pola exposición, e quería facervos dúas preguntas. Unha é, en primeiro lugar, entendo que cando fostes ao mercado vos teñades unhas expectativas, unha hipótese do que iades a topar, en que medida se cumpriron ou non esas expectativas. En segundo lugar, un pouco pola vosa experiencia como cidadáns e cidadás de vigueses, pensades que o que encontrastes no mercado do Berbés, a paisaxe lingüística do mercado pode ser extrapolable, digamos, a paisaxe lingüística viguesa é representativa, pode ser representativa da paisaxe lingüística de Vigo en xeral? Coa primeira pregunta, eu creo que non só igual se o mercado, cando eu penso, vou ir a un mercado, se eu penso aquí en Galicia, eu sempre vou pensar que está en galego, cousa que nos sorprendeu que hai moi pouco galego. Moitos, igualmente que se pensamos, non vamos a pensar que vai aparecer o latín ou vai aparecer o xaponés ou o italiano, pero como é
no caso do italiano o nome científico do peixe e no caso do italiano e xaponés que é globalizado. Entón, aí, seguramente, como non é que aparezca o castelán ou o galego, non aparece na procedencia do produto, porque xa se o poñen en español, xa vamos a dar por feito que é de aquí. Entón, imagínate que poñe unha mazá, se poñe só mazá, ti vas a pensar que de aquí, pero a poñerte, por exemplo, Ercolini, xa vas pensar, pois, poñendo Ercolini pode ser que non sexa de aquí, ou a mellor sí, pero seguramente non. Respecto se é representativo da paisaxe lingüística de Vigo, eu penso que bastante, porque eu personalmente, ainda que non sexa unha persoa que vai moito de compras, etcétera, tengo que admitir que ás veces que sí que entro en locales observo que a maioría do que leo pois está en castelán. Vexo moi pouca apariencia do galego nas etiquetas, nos rótulos, en todos os lugares. O predominante é o castelán. Eu pensaba que iba a aparecer moito máis o galego no mercado do que aparece realmente, que é moi pouco. Si, eu creo que Vigo falase moito castelán, máis que galego, por iso eu creo que o mercado está maioritariamente en castelán. Seguindo o que dicía Isabela, seguramente como Vigo é unha cidade máis moderna e que ven turismo, xa sexa por os cruceiros e sobre todo por as luces de Vigo, pero seguramente se estiviésemos analizando un pobo, seguramente aparecería todo en galego e moi pouco castelán, seguramente aparecería todo en galego e non aparecería idiomas como o xaponés ou o latín. Sí, porque en definitiva depende moitísimo da zona en que estemos vendo. Sí, e poderían preocuparse por poñelo en galego, xa que estamos en Galiza, pero pensan máis no tema económico e da xente que veñen de fora. E pois se poñen en castelán e en español, a xente o va a entender mellor e quizá lles chama máis atención que se está en galego, que non o entenderían. Bueno, creo que xa podemos ir dando por rematado, ¿no? Salvo que alguén quere facer, porque temos así con tempo. Estivemos falando ata agora das linguas que vistes no mercado, que era o galego, o español, o inglés, e algunhas etiquetas que eran o nome do produto, que tiñan unha procedencia determinada. Pero en Vigo, ademais dos turistas, pois seguramente hai persoas que son migrantes, que veñen de outros países, e seguro que están presentes, non? Vos podedes, xa sei que non investigastes estos, non? Pero a vosa observación é dicir que linguas ou que variedades poden estar circulando agora en Vigo, si no vosso instituto hai compañeiros de outros sitios que linguas e variedades, e si esas linguas e variedades están representadas polo que vimos no mercado non, pero en algunha cartelería, en algún comercio, en algún bairro, si pensaste sobre iso ou non, si como unha apreciación entre as linguas que falan todas as persoas que hai en Vigo, non só os autóctonos, e as linguas que están na paisaxe lingüística de Vigo. Eu, na miña experiencia persoal, cando fomos a traballar nisto ao mercado no Berbés, mentre estábamos sacando as fotos ao noso respectivo mercado, vin a unha familia, unha parella de persoas que estaban na peixería e estaban falando en inglés. Estaban preguntando por os produtos que había allí en inglés. Foi a única que vin, o demais recordo vagamente se estaban falando castelán ou galego, pero eu penso que en Vigo en xeral hai unha considerable presencia de outras linguas que non sexa o castelán ou o galego, como por exemplo no noso instituto hai dúas persoas que viñeron novas neste curso que son de outro país, son de Latinoamérica, e aunque non falen outra cosa que non sea castelán ou galego, sí que me parece unha maneira de, non sei,
romper o esquema que hai na nosa sociedade actual da xente nova. En Vigo, cando, por exemplo, estou dando un paseo tranquilamente, me encontro con moitas familias, con moitas parellas, con moitas persoas que hablan inglés, italiano, incluso no bus, alemán. Como dixe antes, en xeral, me parece que hai moita actividade de outras linguas que non sexa galego ou castelán. Eu quería facer tamén un inciso que como Porto de Vigo é un porto, poderíamos dicir, importante a nivel internacional, ven xente de fora a traballar aquí, non? Posiblemente, non sei, pero é posible que veña xente de América Latina. Entón, o mellor tamén vai ligado con iso o predominio do castelán. Sí, o sea, como Vigo ten un porto moi importante, o sea, un porto internacional, hai moita xente de fora, é habitual encontrar a xente extranxeira, está ben que haya representación de todos, o sea, encontres inglés, para que todo o mundo poda entenderlo, sexa prácticamente onde sexa, porque o inglés falase prácticamente en todo o mundo, tamén castelán, porque vivimos en España e falase castelán, e galego, porque somos galegos e ten que estar en galego. Entón, pois, debería haber representación de todos, pero tamén sen deixar al lado tampouco o de aquí, o galego. Ben, pois entón, como temos que rematar dentro dun rato, aínda nos quedan algunhas cousas, a profesora Monse Recalde agora pois vai a hacer así, non? Como un final, unha especie de conclusións antes de que Pablo peche isto e entreguemos os diplomas, moi breves, vamos, un pouco a modo de reflexión. Queres ir para ali, Monse, con eles? Para ali con eles, non, Monse? Déjalo así. Bueno, aquí fixéndonos un ensino de como hai que facer un traballo etnográfico con unha metodoloxía lingüística rigurosa que se vai aplicando a mesma metodoloxía en todos os postos para analizar uns datos de uso das linguas, que linguas están presentes, que función desempeña cada lingua e logo extraer estas conclusións que despois se debatiron aquí ao final e que eles moi inteligentemente souberon respostar a todas as preguntas, incluso hai disensión entre opinións, non? Pero o cal aviva o debate, non? Notase que son rapaces con espírito crítico. Además, gustoume o feito de que acudisen tamén á historicidade desa praza, a Praza do Rato era, non? Que empezades aí nesa historia, porque todos os lugares tenen a súa historia, igual que o uso das linguas teñen a súa historia, non? Eu son firme partidaria de ir á historicidade para comprender o presente. Despois, que máis? A ver, que estuven aquí tomando notas, pero como unha loca. Despois, a vosa capacidade tamén puideron interpretar, ou nos destes unha lección de interpretación de por que está aí cada unha das linguas, non? Cal é o motivo, a función de que este hai o latín, por exemplo, claro, como lingua da ciencia, que foi o papel que tivo o latín durante moitos séculos, pois parece que ese papel segue aí, presente en algúns ámbitos, tamén en botánico ou en outros ámbitos da ciencia, non? E penso que nada máis. Xa está, non? Ben, nada, brevemente, simplemente para rematar onde comezamos, sí, dicir unha anécdota que me pasou un pouco mentre preparaba esta exposición, esta actividade. Fun cos compañeiros de traballo ao mercado do meu barrio, do Calvario, en Vigo, porque había, un mercado de arte, e xusto ali atopei
o libro de Ferrín de Vigo, Fronteira do Alén, e atopei tamén dentro do texto unha cita coa que quería pechar porque penso que é moi acaída. É de Baudelaire e penso que é moi acaída por dúas cousas. A primeira, porque manías de profesores este ano tocoulles a estes pringar bastante con Baudelaire cando falamos do modernismo, e despois, porque penso, como decía Castroviejo, que moi... Esta cita estaba referida a París, mas penso que tamén ten moito a ver con Vigo, non? Porque di así algo como que a forma da cidade cambia máis rápido que o corazón dun mortal. Como vemos aquí en Vigo, como vemos neste mercado, primeiro era a Praza dos Ratos, despois mudou para ser este mercado de abastos, tivo nas décadas dos 60 e dos 70 bastante vitalidade, despois perdeu esa vitalidade. Houbo tamén un mercado gastronómico, que de feito aparece na diapositiva anterior. Este mercado, esta foto antigua, xa non existe. Se chegáramos hoxe, esta foto non sería así, para nada. Tamén cando vamos ao mercado, cando fomos ao mercado, aparecía decoración de Nadal, hoxe tampouco estaría. Entón, penso un pouco que a paisaxe lingüística, como estamos a ver, permite precisamente dar testemunha deste cambio, mas tamén explicar o cambio, como estaban facendo os meus alumnos e alumnas, e mesmo facer hipóteses de como podería ser o cambio no futuro e mesmo actuar nese cambio, non? Porque daqui tamén saíron bastantes propostas que facer os mercados de que linguas deberían aparecer, por que non, etc. Pois simplemente con isto rematar dicindo que este traballo serviulles a eles, a min tamén, mas a eles os meus alumnos e alumnas, en primeiro lugar, un pouco para coñecer como é unha investigación científico-académica. Traballaron con hipóteses, con gráficas, con datos, con corpus, tiraron conclusións, mas tamén penso que poden facer un servizo á comunidade, non? Porque, ao final, con todas estas propostas, non deixa de ser aportar algo novo. Os mercados sí que están investigados, a Antón Fraguas estudou hai décadas os mercados, despois houve traballos recentes, mas non había ningún traballo, por exemplo, da paisaxe lingüística deste mercado. En Xerais non hai moitos dos mercados, mas tampouco deste. Entón, penso que están creando un coñecemento novo que é para a academia, mas que no último caso, falaba antes de que agora estábamos aquí na academia, mas despois ten que chegar un pouco ao público. Nace do público, ten que morrer con eles, cos negociantes, cos postos, coa corporación e tamén cos clientes. Pois nada, moitas grazas e sobre todo moitas grazas aos que falaron hoxe, aos que participaron, etcétera, etcétera. Unha das persoas irá entregándovos o certificado que tedes como investigadoras deste proxecto. Sides por aquí, sides pasando un por un, cando vos chame, por esta e aquí. Moi ben, xa vedes os privilexios dun decano e non facer nada, depois sair en todo. En fin, só que neste caso con unha especial gratitude ao traballo que fixestes, ao traballo coordenado, e tamén con unha especial alegría por terdes aquí. Eu só vos quero dizer que oxalá teñamos a honra de que algunha ou algún de vos decida dentro de uns anos acompañarnos tamén nesta facultade. Será maravilloso. Moi ben, vou a isto. Iker Antúnez Quinteiro. Carmen Barahona Malvá. Rosa
Barahona Malvar. Supoño que lle dará Carmen Barahona Malvar. Nora Barros López. Non está. Teo Casarejos Palazón. Javier Correa Moreira. Miguel Cruz Vázquez. Alba Dovao Pérez. Alguén lle dará, non? Bruno Fernández Granja. Iker Fernández Recamán. Muy bien. Sabela Gómez López. Mateo González López. Rubén Hong Lin. Carla Lamelas Pérez. Diego López Fernández. Daniel López Martín. Domiro Martínez David. Javier Méndez Xestei. Robel Moledo Castro. Aldara Obeso Álvarez. Pablo Paredes Puga. David Pimentel Fontán. No. Eu estaba pendente. Ruth Quiroga Álvarez. Paulo Rodríguez Casal. E Mario Villatoro Suárez.
Moi ben, pois até aquí a entrega destes diplomas. Moitos parabéns polo traballo e tamén por non ter tropezado ninguna de vos aquí, porque isto sempre é un pouco enredado. Moitos parabéns. Bueno, moitas grazas. Agora xa formades parte da comunidade da facultade e, por suposto, esperamos tervos aquí estudando en primeiro de calquera dos graos, porque, bueno, disfrutamos moito, de verdade, coas vosas investigacións. Vale, grazas,